Un dos maiores símbolos nacionais de Portugal ten ascendencia galega. Cada 10 de xuño, Portugal celebra o Día de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas, e a data de falecemento do poeta Luís de Camões. Poeta, pero tamén soldado, navegante e aventureiro. Camões perdeu un ollo en combate en Ceuta, daquela unha praza portuguesa. Navegou ata a India, viviu en Goa e en Macau, sobreviviu a un naufraxio e regresou a Lisboa despois de pasar media vida entre mares, guerras e amores. Daquela experiencia naceu unha das obras máis importantes da literatura universal. Os Lusíadas, o poema que converteu os descubrimentos portugueses nunha epopea, o libro que fixo de Camões un símbolo nacional. O apelido Camões podería ter a súa orixe en Camos, unha parroquia do concello de Nigrán, no sur de Galicia. Diversos investigadores documentaron que os antepasados da familia Camões viviron ali durante séculos. Entre eles estaba Vasco Pires de Camões, poeta e fidalgo galego, nado en Camos no século XIV e exiliado en Portugal tras a guerra entre Pedro I de Castilla, do que era partidario, e o seu irmán Enrique II. Un home que acabaría ligado á historia de Portugal e do que descendería xeracións despois o seu tataraneto, Luís de Camões, un símbolo dun país que garda tamén a memoria doutro.